no ámbito destas de políticas de reactivación traemos un paquete de medidas de conciliación laboral por un importe de 40 millóns de euros que a Consellería de Política Social elevou ao Consello de Xunta para a súa deliberación e que o Consello de Xunta traslada de forma inmediata a mesa de diálogo social para que a próxima semana esta mesa de diálogo social poda eh, valorar este paquete de axuda a conciliación por 40 millóns de euros. Se trata de un bono cuidado extraordinario para a infancia, para que aqueles pais nais que están traballando podan contratar a unha persona que coide dos seus fillos no eh, fogar. Se trata de bono cuidado extraordinario para os maiores dependentes e discapacitados que acuden aos centros de día, que están pechados. Se trata de reactivar os campamentos de verán a partir do mediados de xullo e tamén de axudar as escolas infantís e os centros de día para facer fronte aos seus custos fixos durante toda esta pandemia que levou o peche das escolas infantís e dos centros de día. Este paquete de medidas de conciliación para facilitar a vida familiar tanto as familias con fillos de menos de 13 anos como As familias con dependentes, como consecuencia do peche das instalacións das escolas infantís e dos centros de día, supón, sen ninguna dúbida, un impacto enorme desde o punto de vista de recursos públicos, pero entendemos que é necesario para que as familias podan reactivarse e podan acudir aos seus postos de traballo tendo un cuidador do menor ou do maior no domicilio.